O peche ao tráfico desta rúa segue espertando críticas na cidade. Os últimos en mostrar o seu rexeitamento foron eles. O Partido Popular de Pontevedra reuniuse esta mañá cos representantes da Cámara de Comercio, de AEMPE e de AJE, así como tamén con varios comerciantes e veciños da zona, para analizar as consecuencias desta decisión. Unha medida que, segundo eles, está a ter un gran impacto negativo na cidade. Un corte de tráfico que no aporta nada, perjudica gravemente el tráfico y no aporta, desde luego, que la gente pueda pasear, no aporta ninguna solución que nosotros veamos para la ciudad. Os empresarios da cidade están convencidos de que o goberno local está a utilizar a pandemia como unha excusa para implantar esta medida. Un peche ao tráfico que, ademais, provoca graves colapsos nas rúas contiguas. Está atascada toda la ciudad. Yo no sé si esto es muy amable o no muy amable para la ciudadanía y sobre todo el problema más gordo que está teniendo este cierre es que no es un cierre de una simple calle, es una arteria de la ciudad y está diciéndole a la gente de fuera de Pontevedra: mirad, no venir porque aquí no sois bienvenidos, porque no vais a poder entrar. Estamos totalmente en contra, vamos a utilizar todos los medios posibles para que se vuelva a abrir la arteria principal de entrada y salida. Las consecuencias son patentes, ya que no hay ni un estudio de tráfico de la repercusión del cierre. Es un cierre totalmente caprichoso, escudándose en la pandemia, y además nos han tratado en el Concello con una prepotencia y una desatención a los ciudadanos y a sus representantes que no es de recibo. Co obxectivo de reabrir esta rúa ao tráfico o antes posible, o Partido Popular de Pontevedra fará de altofalante no vindeiro pleno municipal de todos os comerciantes e veciños. Ademais, nesa sesión plenaria, os populares solicitarán tamén a elaboración dun plan de mobilidade sostible e dun estudo de tráfico na zona.